Quizáis nunca hubo tanta xente activamente mirando polas praias. E ti diso si podes dar fe tamén. Certo, é verdade que non houbo tanta xente nunca mirando polas praias, tampouco houbo nunca tanta xente indo ás praias. Tamén. Ainda estaba vendo outro día en Sanxenxo, teñen unha exposición de fotos antigas de Sanxenxo. E miras como eran as praias hai 100 anos. A xente estaba completamente vestida e ia apañar algunha cousa, había 10 persoas, 5, 6, e claro, agora somos moitos. Pero eu penso que podemos, de verdade, penso que podemos convivir. Estamos vendo unha reportaxe que che fixeron na Voz de Galicia que precisamente dis que é un laboratorio vivo, as Illas Atlánticas son un laboratorio vivo e claro, hoxe en día estamos en capturar fotos para redes sociais, estiven aquí, estiven ali, entón iso sí que habría que comezar a controlar un pouco. Non. Pois, quizáis podémonos... Mira, as fotos poden ter unha parte positiva, como o que está a facer, por exemplo, Rubén e o que está a facer Pedro, se eses datos os contrastamos ou os achegamos aos investigadores. De feito, este científico que temos no Oceanográfico de Vigo, que está a recoller os procesos de Mar de Ardora, baséase moito nas observacións da xente. E o do laboratorio vivo é certamente tal cal. No Parque Nacional temos as 3 universidades galegas, a de Vigo, a de Santiago e a de Coruña. Se levan a cabo investigacións, unha morea delas. E así, pois estamos a saber, por exemplo, como está a afectar esas subidas da temperatura da auga aos nosos ecosistemas. Hai un exemplo moi chulo. Gustan vos as algas, non para comer, cando nadades? Si, que se non enredan moito o aparello, si. A mí non. A ti non te encanta? A mí para comer, sí. E a mí non me molestan, a verdade. Vale, bien, imos por aí, temos de todo. Para bucear é un espectáculo. Para bucear é un espectáculo. En Galicia temos bosques de algas. Temos uns hábitats que se chaman de rochedos, de fondos, de rochas con algas. Algas laminarias. Algas que poden chegar de longo como todo este plató, como todo un edificio de 2 pisos. E morren e nacen, o sea, teñen procesos, teñen primavera e teñen outono. Pois esas algas, comezamos a ver investigacións alrededor do Parque Nacional que había poucas, de certa especie, comezaban a baixar e decían, será pola temperatura da auga, pero viron que era porque había un peixe que comezou a chegar ás nosas costas porque a temperatura era alta e ese peixe gustalle alimentarse desa alga. Entón, ao final, na natureza son todo procesos e canto máis saibamos, mellor podemos conservala, penso eu. É tanto. Pero tamén está claro que as illas, por exemplo, as illas Cíes fan aí de parapeto para que non nos veñan tantas adversidades climatolóxicas, así que agradecemos moito que xa é un areal aí na Praia de Rodas, por exemplo. Eu dicía o das algas porque eu normalmente por enriba do Vigo non me meto. Entón, eu só sei que me gusta a areiña limpa e con poucas algas. A piscina. Non, bueno, a piscina mellor, é máis limpiño. Depende de quen sexa a piscina. Claro. Pero eu digo, é para falar de areas, digo que me gustan limpiñas e tal, temos tamén a Enia Gándara, a nosa profe do Bioxeo, que se vos parece, vou ir con ela, Enia que está aí esperándonos, para falar dos tipos de areas que temos en Galicia. Moi boas, Enia, que tal? Moi ben. Non ves con look de ir á praia, Non, eu a verdade é que non... Non eres moi de ir á praia? Non vou menos do que me gustaría. Sí, home, vivindo en Ourense é complicado. Complicado, non? Sí, Non se parece. porque pasa como en Becerra, como na miña aldea, hai que escoller o día para ir. Claro. É así. Si viviras nela, si viviras sobre rodas, verdade, Rubén? Sería máis sinxelo. Ou frotando. Que quero 3 días na praia, pois aparco ao lado e vía. Aí estamos. Que tal, Enya? Como estás? Moi ben. Encantada de estar aquí. A semana pasada non viñeches, botámoste de menos. Botástesme de menos. Ai, mi madriña. Xa estou aquí de novo. Bueno, así me gusta, iso é importante. A ver, contanos, ves falar das areas das nosas praias, non? Sí. Porque cando vamos á praia, parecenos que a area sempre estivo aí. Sí, Non. é un pouco a sensación Pero, que... en realidad, cada grande area contanos unha historia, en realidade, inda que a nós nos parezca que sempre estivo aí. Ese grande da area pode vir dun cantil próximo, do granito do interior de Galicia. Home, eu sí que teño visto, nalgúna praia, por exemplo, en Riazor, que sí que ves como van descargar, pero tamén porque ali no inverno poñen os montóns e tal, a duna para que non pase a auga e tal. Isos son casos contados, sí. Claro. Pero, en realidade, pois iso, a area pode vir dun cantil, do fondo mariño, incluso de cunchas, non? E, ao final, é algo dinámico a praia, é dicir, as ondas, as mareas, as correntes e mesmo o vento, pois móvena continuamente, non? E esa acción do mar sobre a costa chámase modelaxe litoral. Modelaxe litoral. Pero, como se forma unha area, en realidade? É que non teño nin idea. É No. por eso veño aquí a preguntarche a ti, Enia. Enia,
Como se forma unha Como se area? forma unha area? Bueno, pois temos que remontarnos, por exemplo, á montaña, non ao curso alto dun río. Aí, as rochas, todo comeza cunha rocha. A rocha vai a sufrir unha meteorización, non? Que é un proceso de desgaste, de descomposición e de fragmentación por acción mecánica da auga, ou porque os minerais desa rocha reaccionen co oxígeno e ca auga, ou por acción de seres vivos. Tamén hai meteorización biolóxica. Claro, cando esa rocha está alterada, vai a ser moi fácil que se erosione, é dicir, que fragmentos pois, se vayan liberando desa rocha. E comezan unha viaxe. Proceso Río abaixo. moi lento, imagino. Moi lento. En xeoloxía falamos, medimos o tempo en millóns de anos. Ai, bueno, Así claro. que, con calma. Claro, entón, aí hai que crelo, porque velo é complicado. Pero, bueno. Claro. E cantos tipos de area temos en Galicia? Bueno, a área de Galicia responde á xeoloxía que temos, non? Galicia podémola dividir en tres zoas xeolóxicas, o que sería pois, da Mariña Lucense a Valdeorras, que sería a zona de Astur Occidental Leonesa, onde hai lousas, neis, non? Despois teríamos a zona centroibérica, que hai granito, xistos, non? E despois o resto de Galicia, que sería a zona de Galicia tras os montes, que xa teríamos aí eclogitas, serpentinitas, bueno, xa falaremos despois disso. Son nomes moi bonitos. Moi bonitos, a que sí? Serpentinita, Preciosos. Non lles poñen nomes aburridos, poñen nomes divertidos. É así, normal que haya xente que lle guste tanto a biología con esos nomes. Home. É así. E ainda que haxa rochas moi diversas, porque temos moita sorte de ter este panorama xeolóxico, pois o cuarzo, que temos por aquí, varios tipos temos exemplo. de cuarzo, podes collelo se queres, pois é abundante. E, aínda por riba, resiste moi ben a meteorización e a erosión que che estaba contando. Polo tanto, iso explica que a maior parte das praias galegas sexan brancas ou douradas, como esta que temos aquí. Que se queres podemos vela. Claro, pois sí, por favor, ímola Sí. ver. Así que nestas áreas, pois, imos ter cuarzo, como che digo, Tesme que permitir dicir unha cousa, ya que está prohibido coller Está area prohibido. das praias, pero Está isto que prohibido. temos aquí é unha Temos, mostra sí. que nos concederon diferentes institutos da investigación Sí. para que poidamos facer Ensinalo aquí, o labor claro. divulgativo, efectivamente, que Exacto. queríamos deixar isto claro. Sí. Verdade, Xiana, importante non coller area das praias, soamente... Nin cunchas, nin nada. Soamente a que levas nos pés. Exacto. Soamente esa. as cousas cando cumpren unha función, pois teñen que quedar no seu sitio. Bueno, pois imos ver aquí, esta área dourada ten alto porcentaxe en cuarzo, que se mira vos o que fixades, estamos pois vendo aí. serían como eses cristais transparentes, Non sei se pode... Non sei se se está pode vendo. ver. Estáse vendo? Sí? Ah, espera, que está. Aí, vale. pero Isto de que praia é, sabemos? isto é da Área praia dourada. de Razo. De Razo. Vale, Sí, perfecto. Razo Baldaio, que é unha das miñas favoritas, por certo, tamén. Non che queda cerca da casa, Non me queda cerca, pero bueno. Vale. Vemos que, aparte do cuarzo, tamén vemos feldespatos, que sería isto que trouxen por aquí, e micas, que é o que lle dá esa tonalidade na carada. Aquí tamén temos unha mica, non sei se se pode ver. E ti vendo iso diferencialas? Eu sí. Pero porque... Claro, é a práctica, porque vai... E tamén teñen óxidos de ferro. Porque para topar unha área branca, pois teríamos que ir, por exemplo, a Cíes, a famosa praia de Rodas ou de Figueiras, que teñen ata un 91% en cuarzo na súa composición. 91%. E despois tamén en Cíes está a praia de San Martiño, que tamén é branca, pero chamase bioclástica, é dicir, é de cunchas, como se fosen cunchas trituradas. Ah, A brancura ven dai. Que curioso. Sí. E despois temos praias de cristais tamén en Galicia, que xa non falaríamos de nada natural, é dicir, non son minerais, sino que funcionaban, por exemplo, a praia de Laxe, non? A dos cristais de Laxe, funcionaba como un antigo vertedoiro municipal. Entón, entre os anos 50 e os 80, pois pensábase que o mar xa iría levando eses residuos, non? Claro. Todo o que botemos aí, pois aí está. Pero unha vez máis a natureza sorpréndenos e fixo seus eses residuos, foi pulindo os cantos, dándolle forma e aí están. Aí está, este Este tipo exemplo de praias. que estamos a ver aí. Sí. Que curioso. E por último, a area negra. A área negra, que a min é da... Por que temos area negra? A min é a área que máis me gusta. É así, é... É a que máis che porque é a gusta. máis chamativa. É máis chamativa. Bueno, a área negra temos que falar de Teixedelo e darlle grazas ao Museo Mares de Cedeira, neste caso, por esta área que é unha auténtica reliquia, David. Porque non o digo eu, digo a UNESCO, a praia de Teixedelo é a única praia do mundo de orixe non volcánica que ten área negra. E témola aquí en Galicia.
Aí a estades vendo. Está enmarcada dentro de Cabo Ortegal, que realmente é unha xanela aberta ao interior terrestre. Increíble, Cabo Ortegal, sí. vai acantiladísimos hai aí, Son os cantís máis altos da Europa Occidental. Miden máis de 600 metros de altitude e teñen pendentes de máis de 65 graus. Son impresionantes. É increíble. E ainda encima son bonitos. Ainda Téñeno encima son todo. bonitos, é que teñen todo, Téñeno todo. Que Pois pasada. sí. Podemos ver logo a área negra no Podémola ver. microscopio? A ver que vemos. E vouche contando. A ver, vaime contando. Eu Contame vouche conto. contando. A Bueno, ver. para entender a praia de Teixedelo temos que irnos 400 millóns de anos atrás e 70 Algún día en kilómetros. concreto, un xoves, por exemplo. Pois que che parece, un xoves, Un poñemos. xoves, Pois veña. un xoves. É 70 kilómetros debaixo dos nosos pés. Vale. Vale, si pudésemos cortar a terra como se fora unha lasca de salchichón, veríamos algo así, non? Na codia é onde estamos nós. Isto é unha manualidade de Enia Gándara. Isto é unha manualidade. Ai, que maravilla, un aplauso moi forte, por favor. Canto tempo che levou facer isto? Bueno, 2 días ou así. Sí, mima. Sí. Que leva máis tempo, facelo ou investigar acerca do tema? É que isto explico a diario nas miñas clases, entón Claro, non hai entón. nada que... Logo leva 4 anos de carreira e moitos anos de paciencia, Pode ser, pode ser. Que bonito. A ver, explícanos entón. Isto é se partimos a Se partimos terra a metade. terra, veríamos así por dentro, non? É dicir, a maior parte das rochas e minerais as que temos acceso están na codia, que é onde estamos nós, A non? code está aquí arriba. Sí, Que estamos tú e eu. aí estamos nós. Ao lado das rochas, estas, no Cabo Ortegal. O Cabo Ortegal. Pero claro, si pudésemos pois viaxar ao centro da Terra, veríamos que hai un manto superior, inferior e núcleo, non? Que xa sería pois o interior da Terra. Que sucede hai 350 millóns de anos? Ainda non existía Galicia, nin o Atlántico, nin nada, pero dous supercontinentes, que era Gondwana e Laurasia, chocan. E ao chocar, ao formar unha cordilleira, pois ascenden materiais do manto superior arriba, non? E co paso dos millóns dos anos, a erosión foi comendo, digamos, os materiais superficiais, deixando á vista pois materiais do manto, neste caso peridotitas. E as peridotitas, ao ter contacto ca auga, transforman os seus minerais en serpentinas e en magnetita. Que a teño aquí, para que vexas, a serpentina e a magnetita. Se te fixas, a magnetita, xa di o nombre, é magnética. Sí, sí. Ai, mira, isto pegase. Ai. É magnética. Sí, sí, sí. Así que, por procesos de meteorización e erosión, como expliquei antes, pois a área de Teixedelo está formada por fragmentos de peridotita, de magnetita e de serpentina. Menos mal que non nos faz exames. Porque senón, eu atendo, pero non sei se memorizaría Despois- todos os nomes, Así que aí Ai, que podemos bonito. ver Guau. os minerais de magnetita, de peridotita. Vedes tonalidades tamén verdosas do olivino, que tamén o trouxen por aí. É dicir, isto é unha auténtica reliquia. Guau. Ir a esta praia ou en xeral a Cabo Ortegal sería estar pisando o interior da terra.